digas, Lía. Crees que hoxe en día seremos capaces de facer algo parecido? Pois, ímolo comprobar de seguida. Os nenos e nenas de cuarto, quinto e sexto imos representar moitos anos despois as Pousadeiras do Rei, versión 2024. Un forte aplauso para nós. Hoxe, os nenos e nenas de cuarto, quinto e sexto de educación primaria imos representar unha obra, As Pousadeiras dos Reis. Que obra? As Pousadeiras do Rei. Esperamos que vos guste. Esquecíaseme algo. Xa te, Celia, pa dentro. Me axudo. Criado, xa estou levantado. Miña nai, cada día estou máis guapo. Como todas as mañás almorzamos no gran comedor. Rizou o bigote e cando foi sentar no trono cravou un alfilete no cu. Ai, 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 criado, quítamo, quítamo. Es más rápido que Fernando Alonso, ¿eh? Pero se os son un criado. Alguén pouco importante. Como vou tocar as Pousadeiras do Rei? Dei buscar a maiordoma e a ama de chaves. Donde están las llaves, mandarilerilele? Donde están las llaves, mandarilerile? Chispa, ¿quién irá a buscarlas, mandarilerile? ¿Quién irá a buscarlas, mandarilerile? Que pasa, non se nos enfade. Teño un alfinete no cu. Tirade. Pero como nos tocamos os editores? Nós somos moito importantes. E isto é moi grave. Daquela imos buscar o cabaleiro. Son o cabaleiro, famoso no mundo inteiro. Que lle pasará a este paquete? Tira, que teño un alfinete. Pero si uso só o cabaleiro. Vou mandar unha presa e de paso chamo a viscondesa.
a vizcondesa, esto non me interesa. Mellor que ven o conde. O conde, que estaba ocupado ordenando os calcetins, nada máis ir a vizcondesa, saiu pitando. Atravesou a cociña, tropezando coa comida e metendo os pés en perpendicular á vía, montando un rebúmbido demo. Cando chegou ao comedor, o conde, cunha leituga na cabeza, preguntou: Majestade, que ocorreu? Mira que teñen este comeu. E que quere que lle faga? Que quere que lle faga? Que quere que lle faga? Tira, canalla! Pero como vou tirar se só son un conde? Creo que iso a mí non me corresponde. E o conde foi buscar a marquesa. A marquesa, que estaba entretida dando saltos na cama, nada máis ir o conde, saiu pitando. Atravesou o curral, asustando as galiñas que non facían máis que cacarexar. Cando chegou ao comedor, a marquesa, chea de plumas, dixo: Me cago nas galiñas. Eu sí que teño as cachas quentiñas. Majestade, non me riñas, que ao miralo xa me escagarriñan. A marquesa foi en busca da princesa. A arquiduquesa, que era unha muller seria e burguesa, comentou: Majestade, que sorpresa. Déixame patitesa. E a min que me interesa? Vai a axudar ou vai a comer unha hamburguesa? Síntome moi espesa. Antes de que vostede me machuque, millor chamo o duque. O duque, que era un hombre serio, estaba contando as moscas do seu cuarto. Saiu pitando. Atravesou os fregadeiros, esnaquizando a louza toda. E cando chegou ao comedor todo empapado, dixo: Perdoe que veña todo apurado. Pero que quere este descarado? Sácame o que teño aquí grabado, que seguro que lle está infectado. Iso xa está atascado. Eu quero pasar no película e acabar no xulgado. que foi a visita da raíña. A raíña, que levaba as gafas para ver de cerca, porque estaba arrancando os pelos do bigote, nada máis ser o duque, saiu cara ao trono. E logo chamou polos príncipes e pola princesa. Príncipes, princesa. Os príncipes eran un pouco pasotas, pero a princesa Oíla fúxose tesa. A princesa atravesou a sala de música, o salón de baile, o cuarto da costura, a biblioteca. E a raíña, cando veu que a princesa chegou, comentou: Que tes, meu rei? Que che pasa no cu? Pra min que me fixeron vudú. Seguro que a culpa ten máis o vermú. Princesa, tíralle tú. Mambrú.
Abelino. Tíralle tú. Sí, eu que tiro, pero aquí logo me collen un pino. Non fago Abelino. Abelino. Tírale tú. Sabedes que son divinos, e non podo parecer tan fino. Pero que desatino. Serás cretino. Queredes mo quitar dunha vez ou o reino inteiro asesino. Ao escoitar esas palabras do rei, a corte asustouse e berrou. Que podemos facer? Aí volvo rápido veneno. Pero o criado pensou un momento e dixo: Xa sei, se non queremos morrer, entre todos debemos proceder por alfiletes traer. entón o criado guardou o maiordomo. O maiordomo a ama de chaves. A ama de chaves ao cabaleiro. E esta a vizcondesa. A vizcondesa ao conde. O conde a marquesa. E esta arquiduquesa. A arquiduquesa ao duque. O duque a raíña. A raíña a princesa. Esta a Mambrú, Rufino. Claudino e Abelino. E como era o máis fino, estirou a man e con moito tino sacou o alfinete do cu do rei Cansino. E o rei exclamou. Ai, que alivio. E todas suspiraron. Ai, que alivio. E con isto remata todo este desatino.